Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos. Para mariñeiros nós. As rúas vacías, os bares vacíos, as tiendas vacías, os cementerios cheos. Hai ausencia de vida. De vida humana, Cobi. Porque de animal está cheo. Non hai máis que pasearse polo monte. Corvos, geibotas, geibotas. E xa, acabaron os animales no monte. Non sendo o loro que lle marchou a Paco de Belina. E no mar que me dis? Ballenas, muxos, muxos. Sí, va lleno de muxos. Ballenas, inda nunca vi ningunha. E aparte de muxos, non hai máis no mar que botellas de plástico. Joder, Cobi, que negativo és. Eso que me dis eu xa sei. Pero eu vexo a botella medio chea. Que haxa pouca xente, tamén a vou. Pa que? Inda non hai con quen xogar unha partida. Cobi, contigo xa non quixo nunca xogar nadie, aínda cando estaba o pueblo cheo de xente. Eso mismo, xentiña. Eles o perderon. Pero como che dicía, tamén hai cousas boas. Por exemplo, na caixa de aforros non hai cola. Por min como se houbera 2 quilómetros. Eu ali só fun de pequeno para ver a caixa forte, que nunca vira unha. E non nos molestan os do botellón. Sí, ó. Aquí en Cormariñas só hai dous que fan o botellón día sí e día tamén. Ti, a máis eu. Pero nós bebemos sin andar facéndolle mal a ninguén. Que a xuventud non hai futuro. Sí, ó. Ti sempre co mismo, que non hai futuro. No future, no future. Esas son as miñas reminiscencias espistolianas. Pero, Cobi, o futuro aínda é posible porque non naciu. Pero o pasado xa pasou, morriu. Ti xa verás. Pero eu que sei que pon día que collemos pulpo, non hai a quen vendello, non sendo a... Ese explotador. Antes, ainda lle damos de comer aos porcos. Pois os nosos fondos acabáronse. Quédanos aire pa unha semana. Pinto. Creo que a vida que nos ganou a partida. Aí falastes, Cobi. A vida sí, pero a morte non. Me cago no sétimo sello, xa sei. Ímonos forrar. O código da Virxe. Da Vinci, Pinto, da Vinci. Da Virxen, Cobi, da Virxen. Mira pa aí, pa todos eses charlatáns que din que se lle aparece a Virgen en canto sitio hai. O Papa Clemente víoa e era cego. Eso aquí con Ramiro está a orden do día. Non hai nada excepcional que un cego vexe. Pero aquí o máis tonto fai barcos de ferro e flotan. Ti si que és un iluminado, chaval. Un lumbrera, Cobi. Un lumbrera. Pero mira ti, que imos matar dous paxaros dun tiro. Jova! Dispara, muchacho, sin miedo. Imoslle mandar o programa ese de Rubia dos Dentes. O dos platillos volantes. Pero ti sempre te ris del. E ahora ainda me vou rir máis. Compramos unha virgen nos chinos ou en toda Cian e gravámola chorando por un ollo. Mandamos ao programa e publican e fijo. Cobramos pola película. E despois aínda matamos dous paxaros dun tiro, porque vai vir máis xente a Cormariñas ver esa virgen dos que van ahora ver as caras de Belmez. Ímonos forrar, Cobi. Jova! Estou pensando, que che parecería un santo que lle medra a barba? Queridos telespectadores, ide ser testigo de un milagro. Nadie entendía como Galicia, crisol de cristiandad, cuna de reconquista, podía ser olvidado pola nosa Virgen. Por que se aparece en todos os sitios do mundo menos aquí? Pois este misterio xa está resolto. Aquí, en Cormariñas, a Virgen chora. Podemos ver a estes pobres mariñeiros que están arrodillados orando ante a Nosa Señora. Vámonos ver. Arrodillados, arrodillados. Ai, Dios mío, Dios mío. Este é o fin do mundo. Este mundo. Vamos a acercarnos a estes feligreses para que nos conten a súa experiencia con este milagro. Disculpe, señor. Como se sinte? Como se encontra? Eu sinto como chora, porque ver non a vexo. Bueno, non se preocupe, que todo se andará. Esta Virgen é moi milagreira, moi milagreira. Pero agora vamos ver en directo o milagro. Veña, estou grabando xa. Como vi, quita a man que se che ve, coño. Queridos mariñeiros da Chalana do Misterio, acabades de ser testigo dun caso máis espeluznante. Un caso máis que a ciencia. ¡Ah! Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nós.